A Pobra terá unha nova cita remeira de competición do máis alto nivel, coa disputa do Campeonato Galego da Xunta de Galicia de Remo de Mar. A organización desta proba, que terá lugar na praia dos Areos o vindeiro domingo 14 de setembro, corresponderálle unha vez máis ao Club de Remo Puebla, en colaboración coa Federación Galega de Remo. Trouxémolo aquí á praia do Areal que temos aquí detrás para que todo o pobo vexa e disfrute dun campeonato no centro do pobo e bueno, esperemos que todo saia bien e o domingo 14 están todos invitados. Comenzaremos ás 10 da mañán e é un campeonato ou unha regata distinta que probablemente dure hasta as 5 da tarde. Entonces, son moitas categorías, moitas tandas e bueno, espero que todos os visitantes que teñamos no pobo ese día e todos os veciños se acerquen en algún dos momentos que se realiza a proba, que seguro que lle vai gustar. É unha modalidade nova que está collendo moita forza en todo o mundo, a verdade. De feito, nos próximos Xogos Olímpicos de Los Ángeles 2028 vai a ser olímpico unha modalidade que é beach sprint, que implica arrancar correndo, coller o bote, remar, vir de volta á playa e acabar tamén correndo na meta, é bastante vistoso. No campeonato tomarán parte uns 150 remeiros pertencentes a todas as categorías, dende alevín a veteranos, procedentes de clubs de toda a comunidade. Esperamos, o ano pasado creo que foron 16 clubs e 135 deportistas, e nos esperamos este ano superar ampliamente eses números. Dende o Concello, que colabora tamén coa proba, destacaron a importancia desta iniciativa, convidando a toda a veciñanza a asistir ese día presencial ao evento. Aproveitaron a ocasión para eloxiar os logros acadados recentemente polo club, exemplo, segundo eles, de traballo, dedicación e esforzo. O Club de Remo de Puebla acaba de pechar unha temporada, eu penso que de 10, en a que conseguiron numerosos títulos, como o primeiro posto no Campeonato de España de Trainerillas, os metais de ouro e bronce acadados no Campeonato de España de bateis, ou tamén, hai que dicilo, a vitoria do equipo de veteranas na Liga Galega de Veteranas.